O equipo de arqueólogos que esta semana traballou no xacemento de Cálogo despide esta intervención cun balance máis que positivo. As actuacións centráronse no sector sur do Castro, no que non se tiñan registrado evidencias arqueolóxicas. Ata de agora. Que neste espacio, a priori, casi residual, temos un xacemento arqueolóxico que reflexa esos 1000 anos de vida do Castro que temos documentado na parte da croa e na terraza superior. Nesta zona foi onde un veciño asegurou que localizou oso xa hai varios anos. Tras excavar na área, os arqueólogos atoparon unha tumba con máis restos óseos humanos que poderían datar dunha época tardorromana alto medieval. Facer unha recollida e análisis desos osos, que nos poden dar información a principal, bueno, de interese a nivel cronolóxico a través dun carbono 14 e por outro lado, pois indicios pois sobre a dieta daquela época, sobre enfermedades. Queremos seguir con isto para descubrir a verdadeira historia, esos huesos a los que bautizamos. Como non sabemos se si é hombre ou mujer, para non meternos con nadie le pusimos Ventura, un vilanovés que demuestra que hace, vamos a poner, casi 1500 años teníamos vecinos en Vilanova. Isto dá novas pistas ao equipo de expertos sobre a posible ubicación do ansiado mosteiro de Cálago, unha edificación da época alto medieval do que non se atoparon restos. Hai outras lases ao lado que poderían corresponder a outra tumba e o que hai que entender é que os mortos non aparecen sós. É dicir, probablemente haxa máis restos de enterramentos pola zona e que estén vinculados a unha zona, se se enterran aquí é por algo, a un lugar de culto. Ben, podría ser, pois eso, desde un mosteiro, unha zona sacra. Os novos achados non fan máis que avivar as esperanzas que nestas excavacións ten o Concello de Vilanova, máis aínda pola proximidade do ano xacobeo 2021. E teniendo aí o xacobeo para o ano que viene, eu tengo interés en hablar del tema del monasterio, como comprenderéis, e de la relación de Vilanova con a historia de todos os hechos xacobeos, ¿no? De los últimos 2000 años. Estes descubrimentos son os primeiros que evidencian que esta zona foi empregada na época tardorromana alto medieval. Os traballos desvelaron tamén restos da época castrexa, con varias estruturas como un muro e un pavimento de xabre que poderían estar relacionados cunha zona de explotación de recursos mariños pola proximidade á ría. Os achados apuntan a que este espazo foi abandonado en época romana e empregado como vertedoiro. Localizáronse restos de moluscos, espiñas e osos que serán analizados polo equipo do profesor Carlos Fernández, especialista en malacofauna da Universidade de León.